A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Da entrada de hoxe para este noso podcast de oráculo onde peregrins de afastadas terras contan historias, quería facer unha pequena oda e crítica ao que é unha das grandes maxias e maldicións do noso tempo, que é a loxística. A loxística foi como a grande idea ou o grande invento que se lles ocurriu aos capitalistas ali polo século XVIII para mandar cousas a grandes distancias, algo que parecía imposible en poucos anos anteriores, e unha cousa que parecía unha pequena subtrama dentro do capitalismo, eu creo que acabou convertíndose na trama principal, non? O personaxe secundario que na terceira tempada descúbrese que en realidad foi o protagonista durante todo ese tempo. E é que verdadeiramente a idea da loxística nesta etapa tardía xa do capitalismo descubriuse como verdadeiramente o máis importante de todo o sistema, non? Esta idea case máxica onde hai unha rede constantemente adaptándose, constantemente axustándose, onde os precios suben e baixan de maneiras sibilinas e incognoscibles, e que permite ter produtos desde calquera recuncho do mundo transportados e distribuídos en cuestión de apenas poucos días a calquera outra parte do mundo. De feito, creo que esta resurximento ou aparición estelar da loxística é o que alimenta un pouco a mitoloxía ou o mito do libre mercado, que é o que explica a tensión que temos hoxe en día entre socialdemocracia e tecnocapitalismo anarquista, porque é verdadeiramente máxico e ata certo punto como non sei, case teolóxico o funcionamento da loxística en si mesmo. Non quero que isto sexa un anuncio de Amazon, pero verdadeiramente entendo por que Amazon é a empresa máis importante do noso tempo, porque é a que especificamente se dedica a esta cousa que non comprendemos moi ben. Por outro lado, era unha crítica á loxística, porque penso que como a grande barreira dos proxectos pequeniños e os proxectos sen ánimo de lucro, como un pouco pode ser este que nos ocupa hoxe aquí, e polo que moitas veces nos refuxiamos no digital, porque ten como dinámicas de loxística máis sinxelas, pero penso que por non enfrontarnos a esa barreira ou a ese muro loxístico, ás veces perdemos un pouco cousas que poderíamos facer e que poderían ser divertidas. Entón, andamos un pouco dende o Tigre do Futuro pensando en como podemos traer para o mundo real ou o mundo físico un pouco este noso podcast. Bueno, hai algunhas teorías por aí pairando. corre polos pasillos de A que cheira, papá, a idea de facermos unha camiseta do tigre. Tamén dende hai tempo ferve por aí a idea de facer un programa en directo. En xeral é algo que espero que chegue en algún momento, que o podcast teña como unha especie de contraponto na vida real daqui a pouco tempo, pero non sabemos aínda moi ben cal. Deixade por comentarios ou mandadenos un privado se vos gustaría ter unha camiseta do tigre ou se vos gustaría que fixésemos un show do tigre e onde vos gustaría que o fixésemos para collermos ideas. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para facermos o tigre máis loxístico teño hoxe comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, o Rubén Amado, que sei que hoxe en día traballa con Elon Musk para desenvolver unha tecnoloxía de transporte a través de antigas lagoas subterráneas celtas. Que tal, Rubén? En verdad, o camiño máis rápido sempre é a liña recta. E nun planeta esférico, a liña máis recta é a través do planeta esférico. E hasta aí podo ler. Soltas eso e xa está. Polo demais, todo ben. Aquí seguimos... Todo que non é estrictamente esta teoría está protegido por un NDA que non pode dicir nada máis, Rubén, basicamente. Efectivamente. E polo demais, todo ben. Seguimos aquí dedicados ao mundo da ciencia contemplativa. E... mellor ciencia. E nada, e a tope con facer programas en directo. Non veo problemas en su lógica. As veces que fixen eu, todos foron maravillosos.
A ver, repito que o problema é dese muro logístico que é, sabes, cada vez que pensas nel dá como esa preguiza de sair a correr. Eu asocio como a preguiza de facer exercicio. Pero bueno, igual que facer exercicio é sano para ti e unha vez pasas ese muro pois é agradable, pois supoño que temos que facer. Tamén está por aquí o Philip Webb, que eu sei que só adquire bens e servicios a través da súa rede internacional de nenos espías. Que tal, Philip? Eu estou moi ben e tamén estou encantado coa idea de sacar o tigre do seu oráculo, o cal vexo difícil, porque o tigre ao final é un animal grande e feroz e nunca quere marchar do sitio onde está. Non sempre temos que ir até onde este o tigre. E a verdade é que vexo sacalo a forza e metelo nunha gaiola e metelo nun camión dunha empresa de logística que contrataremos para leválo por aí como unha das tarefas máis difíciles que nos pode enfrontar na vida. Claro, a nivel conceptual tamén sería un problema porque sería unha peregrinación cara a un punto itinerante. Que? No, aí estou en desacordo. Temos a primeira romería que visita unha cousa que está en constante transportación. Podemos visitar o tigre en calquera sitio onde o tigre estea. Normalmente está no seu templo onde le vamos facendo unha serie de episodios, pero nada impide que transportemos o tigre. Podríamos levar unha caixiña e dicir, no, o tigre do futuro está metido nesta caixiña e viñemos de romería. Algo así, Eu creo que eso non está inventado. É como unha catedral ambulante. Sí. Joder, a ver. Cando Xesucristo estaba vivo e a xente iba a ver a Xesucristo en cada sitio onde estaba, de alguma maneira estaban facendo romería a cada sitio. Vale, pero entonces escuita. En vez de camións de logística, coller o templo e poñerlle unhas patas mecánicas. Así é rollo moi steampunk, sabes? Vale. A película esta onde había cidades enteiras que se movían, vale. Movemos o templo. Joder, sí, A plaza de Obradoiro con patas, efectivamente. Esa é a idea. Eu vexo caro. Joder. O das patas mecánicas. Vexo bastante caro. Non Eu son creo que entre todos podemos xuntar uns euros para alquilar un camión e unha gaiola e un atrapador profesional de tigres. Pero tú traballas con Elon Musk, así que, supoño que el terá esas cousas nunha nave por aí. Chamamos a Elon, que facemos? Mas de contarlle a idea é que non son cartas, home. No que ganas en... non son cartas. O que ganas en para Elon son pipas. O que ganas en visibilidade non son cartas. Bueno, deixando aparte estes problemas de logística, que como vedes, cando digo que un muro é porque cando saco o tema no noso grupo interno de WhatsApp acabamos enleados neste tipo de pantanos conceptuais, vale? Non é un problema de poñemos entrada ou non a poñemos, non estamos aínda aí. É un problema teolóxico. Claro. Como sempre, sei que estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero, tamén como sempre, precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como o programa de hoxe é un programa sobre logística e eventos en vivo, aínda que nós aínda non os facemos, a pregunta vai un pouco por aí. Quería preguntarvos, cal foi a última vez que pagachedes entrada por entrar a algures ou estar en algures ou algún tipo de evento en vivo? A última vez que pagachedes algún tipo de entrada, vaya. Fui en Compostela para un concierto de Grande Amore no que coñecín o Doutor Pesado. Chan. Joder, facemos un reveal de lore profundo. Sí. Ese día podías coñecer a Lía todo Twitter. pero de feito tamén estuve con Gabri Fuentes. Gabri Fontes, que é unha das voces da intro do Tigre do Futuro, por certo, xente. O pai da intro do Tigre do Futuro que responde o neno é Gabri. Facemos este pequeno reveal. Fixo moita ilusión. Foi un momento grupi. Estaban os de Ataques Campe. Vendo o concerto? Sí.
E dome vergonza irlles falar. Eso é guai, en realidad, eh? Cando ves un grupo que che gusta vendo outro grupo que che gusta, é unha cousa molona. Bueno, Phil, ti? Eu penso que sería unha actuación de teatro antes, pouco antes, un mes quizás antes de que nacese o meu fillo. Así que sería maio ou xuño do ano pasado. Sóame que dende entón algunha vez paguei para entrar nun museo, pero non me ven a cabeza cal. Así que o que podo dicir con seguridade é o teatro. Maio ou xuño do ano pasado. Non queres facer disclaimer da obra de teatro? Non che gustou? Non moito. Ben, pois entón non se di. Temos data, Rubén, ou non? A ver, fui na presentación do disco. Bueno, pues unha data aproximada, home, tampouco te preocupes. Debió ser por setembro, Grande Amor, o 21 de setembro. Setembro de 2023, joder, pues sí que levades tempos en... Nada, pues o 22 de setembro. Oxe gaño eu. Aí haberá, non sei, unha cosa de un mes ou algo así. Fun un destes espectáculos de improvisación que se fan en Compostela, que hai como 2 bares que fan rollos de improvisación, nunca fora, e a verdad que ahora levo 2 ou 3 veces que vou porque me parece divertido. Ten como un pouco de mala fama en xeral, como que se convirte un pouco en meme porque a veces cae no ridículo en unha cousa na que aparentemente non hai mérito artístico, pero verdadeiramente esa idea de explorar a imaginación un pouco sen rede, sen rede de seguridade, o sea, asumindo que hai veces que vai ser unha merda, ten un puntiño que resulta emocionante. Eu he de decir que admiro moitísimo as persoas que fan teatro improvisado en directo, comedia, monologuistas, comedia en directo tamén, porque me parece bueno, pode ser traballo ou non, depende da persoa, vou dicir traballo, parece un traballo que se sae mal non é que non me podo imaginar a vergoña que debes pasar nese momento, sobre todo as primeiras veces se sae mal. Eu, por exemplo, meto moitos chistes cando estou no podcast, pero claro, se a xente non se ri, pois non pasa nada, estades vos. Eu logo non estou cando os ouvintes estén co podcast. Se sai moi mal, se non fai graza ningunha, entendo que logo directamente tú quitas o chiste se non o tivese contado. Así que cando digo que non vexo inconveniente en facer o tigre en directo, ahora sí, un pouco por ese lado. Teño que dicir que era unha cousa que pasaba moito máis nos primeiros episodios. Nos primeiros episodios podía ter feito unha recopilación de chistes que non entran. Duro, duro de escoitar pasado o tempo. Pero últimamente a verdade é que case non quito chistes. Primeiro porque, igual que pasa que eu creo co tema da improvisación, temos xa mecanismos para recoñecer cando un chiste non entrou dun compañeiro e de alguma maneira levantalo a través de mecanismos indirectos. E é unha cousa de puras tablas. Non hai outra maneira de mellorar esa técnica, senón por pura interacción persoal con outra persoa, e aí tamén se nota que estamos no programa que o 43, unha cousa así xa, que por menos. Vaise notando. Pois moi ben, aclarada a orde, pasamos a primeira sección de hoxe, que vai ser miña. Aceleramos un pouco porque require un pouquiño de explicación, porque hoxe abro unha nova, espero que serie ou fío de seccións que ten o título provisional, tamén confío en cambiarlo en algún momento, de A Humanidade Madia Leva. É malísimo, son consciente de que o título é malísimo, pero necesitaba un título con que traballar porque o concepto si me parece bo, vale? Confiade no concepto e propoñédeme se queredes novos títulos para esta sección. A idea é
facer unha especie de sección onde, en vez de eu contar unha historia ou unha anécdota ou traer un tema sobre o que podemos reflexionar, vai ser unha sección cortiña, porque nos enfrontamos ao problema de que de vez en cando se nos pasan de hora os tigres bastante, e iso tamén o Guillermo Editor do Futuro sufre tamén bastante. Entón se me ocurriu unha especie de sección moi cortiña, moi concreta, e que se pode facer divertida e en pouco tempo. E que consiste basicamente en que vou intentar xunto con Bosco facer unha prelación das 100 mellores cousas da humanidade. 100 cousas da humanidade que me parecen flipantes, e vamos a facer en directo unha prelación cos vosos votos para ver cales son esas 100 mellores cousas, da unha, sendo a unha a mellor cousa, e a 100 a peor desas 100 primeiras cousas mellores. Claro, segue sendo boas, son todas cousas moi boas. Claro, a 100 cousa mellor da humanidade sigue sendo unha cousa bastante boa, pero claro, está a 100 postos de distancia da número 1. Pero claro, entonces a idea é ti vas dicir cousas e imos facer un ranking. Sí, vamos a facer un ranking. Como hoxe somos dous, o meu papel é traer as cousas, eu fago a clasificación previa, e o voso papel é colocalas no 1 ao 100. Se tedes diverxencia entre vos e non chegades a un acordo, fago a media. Se un dio 50 e outro dio 100, pois esa cousa se queda no 75. E unha vez quedan as cousas colocadas, non se poden cambiar. Non hai unha revisión a posteriori. Isto ten a dificultade de que vos non sabedes cales son as 100 cousas. Entón, pois hai un pouco votación ao aire, pero tedes que ter en conta dentro dunha imaxe abstracta do conxunto da humanidade onde colocaríades esas cousas, vale? Entón, basicamente a sección... que Prince ten máis de 30 álbums de estudio. Aí vai no, un terzo de todas as cousas. Non podo nin afirmar nin desmentir que algún álbum de Prince estea na lista. Non o podedes saber. Tamén ten o xogo de que hoxe estades vos os dous, outro día haberá outras persoas, e, bueno, pues a votación é unha especie de mente colectiva. Non imos facer as 100 cousas agora, porque... No. Hoxe traio, creo que... Hoxe traigo como 7 ou 8. Outro día traio outra 7 ou 8, xa teño a lista e os números están apuntados, vale? Entón, a dinámica é, eu vou dicir unha cousa, podemos falar un pouquiño, eu teño a miña opinión sobre cada unha destas cousas, pero eu non a vou colocar, podemos falar un pouquiño dela e votamos, vale? Rápido, cortadito, picadito. Vale. Pareceme guapísimo, porque é unha sección que se pode facer nun Excel. Literalmente teño un Excel diante de mí agora mesmo, vale, xente? Teño o Excel de a humanidade media leva e estamos a punto de comezar a enchelo, vale? A sección ten o posto 4. Xa vos lo digo. Ten o posto número 4. Bueno, repito que a clasificación das cousas fago a eu, porque isto temíame que fose unha das problemáticas da sección. As cousas só as podo propoñer eu, vale? Vale. Primeira cousa. A suar. Que opinamos alta. de suar? Alta. Está moi ben. Axuda que non tenes demasiado calor, cheira ben, sabe ainda mellor. De 50 para arriba poñería eu. Vale, o meu comentario sobre suar, por se acaso alguén non consideraba que estaba no top 100, hai que considerar que suar probablemente é como un dos elementos evolutivos máis importantes da especie humana, claro, porque nos permitía autorregular a temperatura percorrendo grandes distancias. Entón nos permitía cazar animais moito máis grandes do noso peso a base de perseguilos durante días e días e días, porque nos podíamos suar e case ningún animal do reino animal pode suar. Mas permitíanos aproveitar o mediodía, que era cando as presas estaban dormindo, os depredadores tamén. Sí, de feito, hai por aí a idea de facer unha peli de terror que me parece increíble dende a perspectiva dun mamut ou algo así. Plan, como sería dende un mamut ser perseguido por humanos durante semanas e semanas, sabes? Unha cousa así. Parece unha idea moi boa, xente. Se alguén quere facer unha peli en galego sobre un mamut sendo perseguido, facemos Patreon, vaya. Eu do 40 para arriba poñería, o sudor. Do 40 para arriba, vale. Phil, ti que opinas? Estou de acordo. Bueno, xa, pero aquí non me vale do 40 para arriba. Hai que dicirme un número, Vou non poñer 2 postos para baixo. Suor, entón, o 39? Ou como? Non sei, el di 40 para arriba. Ahora si temos a fronteira por abaixo. Por arriba, de que número para baixo? Porque evidentemente hai cousas máis guais que suar.
Diríamos entre o 40 e o 20. Eu vou dicer o 39, porque foi o ano que empezou a Segunda Guerra Mundial, que é outra cousa que normalmente pensamos como algo malo, pero realmente foi moi boa, porque hai unhas películas e videoxogos moi guais sobre a Segunda Guerra Mundial. Por eso, suar Censura, censura, por favor. 39. Vale, 39. Rubén? A mí parece ben, 39. Vale. O sea, a Suar. idea é chegar a un consenso, non? Sí, tedes que chegar a un consenso e no Vale. caso de que non, fago media aritmética entre os vosos criterios, nada máis. Vale, 39 parece correctísimo. Vale, segunda cousa para a humanidade medialeva, lanzar cousas. Lanzar cousas. A capacidade de lanzar cousas, tirar cousas. Eso igual eu xa poñería entre o 30 e o 20. Sí que diría unha cousa aquí que non é só algo propio dos seres humanos. Por exemplo, o castor, the woodchuck, chucks woods, no famoso traba-linguas How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck woods? Así que penso que tamén habería que invitar un castor ao programa para votar tamén. Para representar a todas as minorías, claro. Sí. A ver, non estamos valorando a capacidade dos castores para lanzar Claro. cousas, senón a capacidade da humana para lanzar cousas. Que é das cousas, poucas cousas, é nas que os humanos somos vós dentro do conxunto da evolución, dentro do conxunto dos animais. Suar era unha e lanzar cousas é outra. O sea, se houvese unhas Olimpiadas xunto co resto de animais, perderíamos en case todo, menos en maratón e en jabalina, probablemente. Pois, Claro, mas a cousa non é lanzar cousas, sino lanzalas con precisión. Lanzar cousas con unha forza razonable tendo en conta o noso peso e cunha precisión razonable tendo en conta pues, o rango de precisión. Claro. Vale? É que é un Bueno. obxecto externo, ademais. Lanzar cousas. para min bastante baixo, sinceramente, porque se ben recoñezo que mola bastante lanzar cousas, sí creo que se os humanos non fósemos capaces de facelo, poderíamos compensar esa falta de maña obrigando a macacos a lanzar cousas para cumprir os objetivos. Pero aí está. A esclavitude onde está na lista, non? Era que os macacos non teñen precisión a hora de lanzar. Non teñen a nosa precisión. Porque ni non moito teñen menos. práctica, pero se os obrigásemos a lanzar cousas, aprenderían. Eso Bueno, é un bom matiz, Votemos. Isto ten que ser picadito. Votemos. Eu diría o 25, 25, 88. Joder, me vas a obligar a distribuir o punto medio entre... quedamos nun 63, por exemplo. 61. 61, vale. 61, vale. Vale, segunda cousa para a humanidade medialeva, andar en barco. A capacidade dos humanos de inventar un barco é poder navegar a través das augas Buah, con está unha cousa inventada pola humanidade. Andar en barco. Como de guai é andar en barco? Buah, moito. Eu se poña en 20. Me poña en 20 porque son consciente que faltan moitas cousas que a primeira edición, entonces vou ser conservador. Se non podería moito máis arriba. O meu criterio para traer andar en barco para a humanidade medialeva, cando vos sabedes todos que eu sou unha persoa extremadamente de interior e que non valora isto tan arriba, é porque hai un pulso contraevolutivo que eu valoro moito en andar en barco, que é un pouco o mesmo que os delfíns e cousas destas. Gastamos un montón de puntos evolutivos en ser animais de terra para despois dicir, no, vamos a inventar esta cousa de madeira que vai por riba das augas. E iso eu valoro moito como a cousa de molonidade. Eso é un hassle a evolución, porque en plan, vale, dame todo o que era para ser de terra, de repente, ¡ajá! É un espontia. E aparte, joder, mola. Vale, Coño. vale. Como teríamos películas de pirata? Claro, Que non hai me unha serie de lembraba, subproductos de andar en barco que hai que valorar, Se non houbera barcos, por exemplo, Non a habería batalla de Duque Lepanto Cajanabuco. sería un señor esperando dende un lado dunha carne de auga a outro e non habería batalla. Tampouco Sería- habería Titanic. Claro. A película. A película sería rollo La Terminal. El Zeppelin, un Zeppelin que se cae, sabes? En plan, outra película completamente. No, sería os protagonistas de Titanic esperando no porto a que chegara algo que nunca iba a chegar.
Pois En plan, como- son conscientes de que queren viaxar transoceánicamente, pero non o inventamos, non? Claro, sería unha cousa super existencial. Rollo, mira Un o mar. esperando a Godot tecnolóxico, sí, unha cousa así. Eu recentemente lín unha historia de Roma e dime conta de que no mundo clásico basicamente cada vez que se armou unha frota para a guerra, dentro dos primeiros 5 minutos de navegación, unha tormenta fundiu a metade da frota. Por E eso é non unha Ainda había así, historia que me se siguen resulta facendo frotas, interesante. sabes? É un Death Wish grandísimo, o sea, unha Sí, cosa... que era o normal, que temos que invadar Cartago. Cantos barcos necesitamos? 50, vale, pois construíde 100, mínimo. Claro. Os romanos eran tamén especialmente paquetes, para este asunto, pero bueno. Bueno, votemos. Andar en barco. Do 1 ao 100. É un 20. Ti date conta que sin a idea de flotar sobre o mar non coñeceríamos a Duque Kahanamoku. Non estou de acordo, O surf e andar en barco non son a mesma cousa. Hai un elemento de Sí. molonidade intrínsecamente do surf que non é necesariamente o mesmo que andar en barco. Pero bueno, Pero surxe dai. bueno. Eu tamén son de interior e estou bastante en contra do mar. Preferiría que non houvese mar en xeral, que nos limitásemos a unha serie de lagos bastante grandes e ríos. Totalmente. Sen barcos, como moito con canoas. Bueno, son un tipo de barco. Con surfeando por todos lados. Así que 90. Surfeando en lagoas, moi típico. Bueno, Entón, que Phil, que votas ti? 90. 90, moi mal. vale, firmo un 50. Firmamos un 50. Sí, 50. Firmamos un 50 exacto, 50, nin 50, para diante nin exacto. para atrás. Gastamos xa a carta do 50, que literalmente ni frío ni calor. Pues nada, Vale, 50. 49. Entonces, vale, 49, Sí, 49, 49. 49. Vale, seguinte cousa para a humanidade medialeva, o efecto placebo. O efecto placebo. A idea de que te podes curar só pensando que te estás curando. O efecto Wow. placebo. Eso é unha puta... Eso eu doi os 99 xa. Porque é unha puta mierda. Porque además non é verdade. Porque ao final o efecto placebo acabas. Vale, pero é que hai... Vamos a ver. Vou facer unha pequena defensa de por que introducín o efecto placebo. O efecto placebo é fascinante porque denota unha conexión mente-corpo que non é para nada intuitiva. Que é a idea de que o corpo influe directamente sobre... O sea, a mente influe directamente sobre o estado do corpo de maneiras que non somos capaces de controlar de maneira subconsciente. Que é esa idea de... Ti crees que te estás sanando e verdadeiramente te sanas simplemente por esa creencia, que é casi unha cousa religiosa. Ten razón, 98. Claro, pero é que realmente non te sana. Realmente estás te engañando a ti mismo. No, Estás no, pensando- o efecto placebo ten un elemento curativo verdadeiro. Quer dicir, Pero- con certos límites, evidentemente. Claro, aí está a cousa. Con certos límites. Na teoría sona moi guai, pero na práctica es... Bueno. Eu traía conectado co efecto placebo a posibilidade de falar cun mesmo, porque me parece como outra representación do efecto placebo é a idea de autoconvencerse de cousas. Perdón, acabo de darme conta de que polo efecto placebo eu son capaz de curar casi calquera enfermidade que me afecte con manzanilla e con mentapoleo. Efecto placebo 4. Baixaches rapidísimo ao 98 ao 4, Sí. Onde o deixamos? A ver, votamos. Vexo que aquí non hai moita fantasía. Eu concedo un 80. Un 80. Un 80. Philip, o sea, eres capaz de ceder ao 80? Espera, en que ano gravou o grupo Placebo o seu disco, primeiro disco? Espera, estou no móvil. Criterios de seriedade, para Placebo a humanidade Band. medialeva. The British alternative rock band formed in London in 1994. 94. Dale. 94? Bueno, 94. 94 para o efecto placebo. Vale, e creo que a última cousa que vamos a traer hoxe para a humanidade medialeva
O alcantarillado. A posibilidade de establecer toda unha rede subterránea para mover auga, residuos e auga potable. Igual o 10, O alcantarillado... Que o alcantarillado é destas cousas que non valoramos abondo, todo o puto día utilizando. O igual non, Creo recordar que algunha vez no Tigre falei do gran cheiro de Londres de 1858. En xeral falamos bastante do alcantarillado de Londres, porque tamén falamos daquela fonte de Jon Snow na que descubriu que se transmitía o cólera a través da auga. Tamén. Pero sabes que pasa? Creo que o alcantarillado ten a mesma virtude e o mesmo defecto que a agricultura. Vale. Que é que facilitounos a vida, pero solamente no sentido de que podemos vivir máis juntos. Pero depois a raíz deso veñen enfermedades e outros problemas. Non é un pouco ao revés. Eu creo que o alcantarillado responde a vale, ahora hai un montón de xente vivindo pegada e están morrendo de enfermidades, como o resolvemos? Non é ao revés. Non é como que un señor se ocurriu o alcantarillado e entón a xente empezou a vivir xunta, non? No, pero Rubén creo que ten bastante razón no sentido de que se pensamos en suar e lanzar cousas, son elementos que obxectivamente son beneficiosas para todas as sociedades. Pero decide vos a palabra que non son alcantarillado son os beneficios se vivimos en sociedades sedentarias, pero se somos nómadas danos exactamente igual. Menuda crítica radical ao alcantarillado. Es más, se a evolución nos enseñou a tirar pedras é para ter a xente longe. O alcantarillado é contraevolutivo nese sentido. Bueno. Tengo el C2 de antropología. Mira, a agricultura. A agricultura é o problema de que os animales corren. Entón, e as plantas, pois, hai que esperar a que florezan. Entón, surge a necesidade de si teño isto aquí, non teño que correr. E entonces é todo unha recua de traballo que tens que facer para evitar unha cousa como é subir a Espiñaredo a coller un coello. Pero me parece un pouco el todo por o sea, bueno, aparte polo todo. Non estou falando do conxunto da idea do sedentarismo, senón en concreto do alcantarillado. En plan, temos un problema concreto, o alcantarillado é unha solución extremadamente elegante, baratísima, en realidade, para o problema que soluciona. Non vamos a culpar o alcantarillado de todos os problemas da vida moderna, vale? Porque senón, isto vale para todo. Pero si vamos a aceptar que está obsoleto. Está obsoleto. Que actualmente funciona, pero empeza a quedarse nos pequenos. A vista están os tapóns de alcantarillado de Londres por temas de toallitas e certos residuos que xa non é capaz de tratar. Non obsoleto, pero sí que habría que darlle unha volta. En Inglaterra, antes do alcantarillado, parece ser que cando a xente tiraba as súas inmundicias pola ventá á rúa, berraba "Laddie-hoo", que é unha palabra que aprendín esta semana. E gústame, "Laddie-hoo", non sei que significa. Bueno, acabo de decir que significa, pero non sei cal é a orixe. Así que, paseándome neso, 32. Bueno, eu baixaría o 25. Vale, 26. 26. Non temos criterios ningún. Sí, todo criterios. Algo e 36 e outra cousa que nos gusta, 80. Pero que isto se dote de máis sentido, porque a verdade que Rubén e eu non entendemos os números. Bueno, igual teño que traer os números un día, ¿no? Pero bueno. Repasamos para esta primeira edición de A Humanidade Medialevo. En orde de modernidade creciente, temos para empezar o efecto placebo no 94, lanzar cousas no 61, andar en barco no 49, o suor no 39 e por agora gañando o alcantarillado co 26. Moitas gracias. Perdón.
Eu cambiaría suor por alcantarillado. Recordo vos que unha das reglas esenciais de a humanidade media leva é que unha vez se decide un número está fixado a ferro fundido e non se pode tocar, porque senón non acabamos na vida. O sea, o traía 10 cousas para hoxe e fixemos 5, vale? Isto vai levarnos como 5 anos de facer. Así que, xente, vemos na seguinte edición de A Humanidade Media Leva. Pois moi ben. Despois desta entrada iniciática no que probablemente se vai convertir no maior proxecto que levei a cabo na miña vida. Molou moito, verdade? Con moito. Vai me levar moito máis tempo que a carreira. Onde vai parar? Pasamos á seguinte sección do Tigre do Futuro. O que había menos tempo que pagaba unha entrada era o Rubén. E hoxe, pois, non hai moita discusión. Hoxe é unha cuestión puramente cronolóxica. Sí. Ti no setembro e Philip no maio, unha cousa así. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Vale, hoxe vai ser a primeira vez que non fale nin de paxaros, nin de barcos, nin de surf, nin de piratas. Se nos acaba. Non. Se nos acaban os temas, xente. O O Rubén xa tirando da gaveta. É un día de primeiras veces. Porque hoxe vou falar de arte. E tamén vai ser a primeira vez que neste podcast se fa unha sección sobre fútbol. Te la toco de primera, vos si quieres la agarras. Cada jugada que sueño se hace realidad. Sí, pode ser, Eu creo que sí, Sí. Un tema que polo que sexa non interesaba ao Tigre do Futuro, pero vale. Pues ahora sí. Porque somos gente culta e de letras. Total. E, bueno, como todos sabemos, as obras de arte precisan un tempo para gañar perspectiva e que poden ser valoradas en propiedade. E de que fai apenas 24 anos que comezamos o século, podo afirmar que xa foi feita a obra de arte que define e definirá o noso tempo. E non é nin unha pintura, nin un libro, nin un edificio. É unha obra transmedia que sintetiza a tradición artística de Occidente e incluso a mellora. No seguinte paper poses falado. Bueno, No seguinte paper será fillo de puta. analizamos a obra de arte máis importante dos últimos 100 anos e seguramente dos próximos. 100 anos, vale. Hoxe traemos a celebración de Cristiano Ronaldo. Es como si la gente todavía no sabe cómo se dice. Es como sí. No, pero sí. Para toda análise seria, debemos sentar o marco teórico de estudo, os antecedentes e o contexto no que aparece a obra. Será mamón. A ver, xente, quero que saibades que Rubén está preparando as oposicións e basicamente está aplicando un marco de comentario de texto a calquera cousa. Está perdendo a cabeza, basicamente, vale? No. Un pouco de piedade, te de misericordia, vale? Isto e de darme a razón. Primeiro temos que empezar pola pregunta: que é o fútbol? Pois o fútbol é o espectáculo total. É a mistura de epopeia e comedia da arte. Da epopeia toma o valor identitario. Hai os nosos, que é moi claro, que visten unhas cores determinadas, e, por se non che queda claro, hai uns outros que levan unhas cores diferentes. E se esta identificación tan clara, lle xuntamos un grupo de persoas animando, pronto a identificación se volve ideolóxica. Asocian uns valores, uns caracteres aos personaxes protagonistas, aparece o chulo, aparece o heroe, o humilde, o que sempre está, o alegre. Xa, por exemplo, no Deportivo, cada pouco tempo aparece o neno, que é ese xogador da canteira, un one team man, chamado a capitanear o equipo. O neno foi Fran, o neno foi Noel, antes de marchar para Madrid, foi Lucas Pérez, e sigo sendo, e seguramente será algún dos que están agora destacando. E da comedia da arte toma a improvisación. E a improvisación, que é un partido de fútbol, pois ten a ventaxa de que é imposible facer un spoiler. Sempre vai ser emocionante. O cobarde pode ser valente, o heroe pode caer, e cunhas liñas argumentais moi lixeiras desenvolvense infinidade de historias.
E a todo isto hai que sumar o estadio. Vos fortes algunha vez a un estadio de fútbol? Home, sí, a Riazor moitas veces, moitos anos, foi socio. Claro. Eu vin un partido de Cheltenham contra Evesham. Gañamos 3-2. Sería aí alá polo ano 98 ou así. E Cheltenham tiña un xogador que se chamaba Michael Jackson. Cada un saca do fútbol o que quere. Cada un saca do fútbol a cosa que lle fascina. Eu diría que o estadio, o campo de fútbol, é a forma máis segura de experimentar o fascismo. Porque a toda a... O sea, o estadio de fútbol está creado en función da liturxia, igual que a catedral está formada alrededor da comunión. Ti cando vas a un partido de Riazor, o que te recibe é ese campo verde iluminadísimo polos focos, brillante, rodeado de bandeiras azuis e brancas, e o público levantando luces, e moita música, unha cousa que entra moito polos ollos e que che deixa moi claro cales son os nosos. Eu cando fun ver o fútbol a Riazor, entrei, pois, cunha persona racional, dicindo, bueno, pois un partido de Dépor. E aproximadamente os 20 minutos vinme agarrado ás vallas e berrándolle o árbitro, que non conocía nada, increpando a Stuani, que fai 20 minutos non sabía nin quen era. E toda esa comunión de xente tiñamos clarísimo quen eran os malos. Iso é o fascismo, basicamente. Sí. Por eso digo que é a forma máis segura de experimentar o que é unha sociedade en pleno fascismo. É máis segura porque se acaba nos 90 minutos. En principio. A medida que vai gañando presenza mediática, o estadio vai alcanzando maior relevancia. As zonas para outros deportes, como as pistas de atletismo, retíranse. As cores do equipo cubren as bancadas e a forma exterior modélase ou refórmase para volvela icónica. A volvela un símbolo. A remodelación de Balaídos converteu o antigo estadio nunha onda celeste. E cando o fútbol se mediatiza e supera a barreira do local, é dicir, cando xa non é o equipo da cidade, é cando aparece o Estadio Nación. O Estadio Nación explícase moi fácil. En que vila, en que cidade, en que aldea do Estado non atopas unha peña do Real Madrid? Cantas veces escuitastes isto de eu son do Celta e do Madrid? Na procesión do Carmen hai barcos que xunto a tradicional bandeira de Galiza coa estrela, acompañada da bandeira de España e custodiada pola bandeira do Rolling, aparece a bandeira do Real Madrid. E é que o Real Madrid é un eixo máis de identificación nacional, no sentido de que non tes que ser de Madrid para ser do Madrid. A barreira local está superada. A identificación dase non por unha afiliación local, sino por unha serie de valores, por uns códigos. En definitiva, tes unha terra, o estadio, tes un pobo, que son os madridistas, e tes unha fala, que é toda esa clase de memes madridistas que salen en Twitter. E o castelán, tamén o castelán. E o castelán. E además, dentro desta lógica de espectáculo, o Real Madrid funciona moi ben. Porque é o equipo da capital do Estado, que sempre che dá proxección, e además visten de branco, como o Laxe, como os vos. E además ten o valor de que ganan moito. Nese sentido, o Madrid é unha cousa increíblemente excepcional, polo menos no fútbol europeo, que eu coñeza, porque nas outras grandes ligas europeas non acontece esta especie de dinámica bipartidista que acontece en España entre Madrid e Barça, onde tes que como unha obriga de tributo a esa especie de duopolio onde tes que ser do Madrid e do Barça. A xente en Inglaterra pois é do seu equipo e xa está. Non teñen... No, e quen eres, do Manchester City ou do Arsenal? Pois é que non entendo a pregunta. A pregunta non aplica.
E en cambio o Madrid como que conseguiu unha especie de supraestructura sobre sí mesmo que lle permite cooptar adeptos con unha dinámica que case non é deportiva. É unha cousa rarísima. Claro, de feito, moita xente que é do Barça por non ser do Madrid. Totalmente. De feito, isto non sei se no fútbol por aí tamén se dá, pero en España dá a condición de non de ser dun equipo, sino de ser contra un equipo. Sabes, isto de ser antimadridista, ou ser anticulé, ou ser antital. O sea, ser dun equipo por oposición. Eu entendo que iso pasa aquí porque é como o en vez da outra dinámica. Non ten sentido ser anti-Arsenal porque sexas do Newcastle, sabes? Non ten... O sea, ten sentido un pouco cos derbis, non? Pois eres moi do Depor, pois eres anti-Celta, pero porque hai unha dinámica territorial e tal e cual. Pero é como a Corea, hai que escoller. De feito, a cousa máis parecida á televisión de Corea do Norte, pois seguramente sea Real Madrid Televisión. Un saludo para o meu colega Mario que traballa en Real Madrid Televisión. Non sei se viste o peor traballo da historia, na miña opinión, pero bueno. Non sei se vistes durante a pandemia que todas as teles estaban pola mañán falando do mal que estábamos, do mal que íamos estar, de vaga de ocupas no medio da pandemia, cousas así. E de repente ti prendías Madrid Televisión e vías os señores de blanco xogando a 10ª Champions que sabías que iban a ganala. Entón eu creo que aí o Real Madrid Televisión fixo unha labor social que as persoas maiores. Un remanso de paz. Claro. Eu sempre dixen, cando sea vello eu fago-me do Madrid. Non aguanto ser do Deportivo con... Home, é que ser do Depor é un tema de problema. O sea, nos Sergas empezan a non recomendar ser do Deportivo por un tema de pura supervivencia, vaya. Se tes cardiopatías non recomendamos ser do Depor. Dito eso, ser dun equipo que todos os anos gaña a maioría do tempo pareceme un aburrimento. Para ser dun equipo así, pois non sigas ese deporte. Pero que hai moito rollo de madridismo. Non é unha broma, a min de verdad que me parece incomprensible que gañar a maioría do tempo sexa un criterio para que a xente siga un equipo. Non entendo porque querería seguir un equipo que gañe máis do... É que para min o tema é exactamente gañar e perder, digamos, máis ou menos 50-50 para que sexa divertido. Gañar a maioría do tempo é como aburrimento, non entendo por que o farías. É que o tema é que hai xente que é do Madrid porque é unha afición de low effort, sabes, como que te permite atender só un poquichiño, case sempre a dinámica é gañar, entón cando pasa algo especialmente bo te conectas, celebras, pásalo ben, non te dá desgustos. É como, non sei, só tomar o postre na comida, no, algo así. Ti non entendes. Eu tampouco entendería, pero na última Champions que ganou o Madrid, a mí cadroume estar en Vimianzo de festa e houbo xente que aparecía no medio da praza de Vimianzo cunha réplica da copia da Champions que xa tiñan preparada, claro, de Champions da anteriores Champions. Entón, de repente, no medio da praza do Concello de Vimianzo montouse ali como a gala de recibir a Champions. E eran os tíos que estaban no bar vendo fútbol e de repente, pois un tiña unha réplica da Copa. E é xente que 3 meses antes non sentía, o sea, levaba como 2 anos en ser do Madrid, sabes? Simplemente renovas de vez en cando porque non te obriga moito. É como un grau de compromiso baixo co Madrid. Bueno, este é o contexto histórico no que se asenta o proxecto artístico de Cristiano Ronaldo. Agora temos que falar do ambiente sociocultural no que se xesta a súa obra. Temos que falar de medios de comunicación e da presincachización do espectáculo. A presencia dos medios de comunicación nos campos de fútbol supuxo unha entrada de capitais importantes para os clubes e unha oportunidade de negocio, por suposto. Igual que Star Wars, que basicamente é unha franquicia de xoguetes, as equipas convertéronse en vendedoras de merchandising. Os partidos de fútbol adaptaron horarios para conseguir que os prime time da tele ter maior exposición e subir ingresos. O exemplo máis paradigmático é a chegada de David Beckham ao Real Madrid.
Vos acordadesvos que cando Beckham iba a ser presentado no Real Madrid, en Antena 3 había anuncios de David Beckham? Nunha especie de transmedia guapísimo, sí. Non os acordo, había como unha especie de cortinillas. Saía Beckham por abaixo. E era a presentación, Non, era rollo Antena 3. Para min, Beckham sempre xogou, xoga e sempre xogará para Manchester United. Eu non sei que iso de Madrid, nin non sei de que estás falando. Pues, E a selección inglesa, Claro, aquí nun universo alternativo, Filip, cando Beckham nese universo alternativo chegou a xogar ao Madrid antes de que deran paso da publicidade ás series, había unhas cortinillas que salía a camiseta de Beckham blanca e poñía Beckham 23. E vos sabedes por que tivo 23? Por Michael Jordan, non? Exacto. Era un guiño ao mercado americano no que querían entrar, porque non é un mercado tradicionalmente asociado ao soccer. Sí, de feito, claro, ahora xa nos parece, ahora xa se repetiu un pouco esa dinámica, pero no momento en que Beckham collou 23 no Madrid, o 23 non era un número especialmente collido por futbolistas, non era moi habitual, non? Eran do 1 ao 11. Sí, bueno, había algúns números así un pouco, o 21 sí que se adoitaba a coller, por exemplo, algunhas cousas máis, pero o 23 en particular, empezou aí a moda, máis ou menos. Claro, pero aí o perfil de Beckham, cando entrou no Madrid, era o perfil dun modelo, non? Un pouco maniquí. El xogaba o fútbol, era guapo, e pos o negocio da súa imaxe iba por outro lado. Por o campo de xogo ainda non estaba listo. Faltaba un último factor que era a pressing-catchización. O pressing catch é un deporte de loita que se caracteriza non polo que ocorre no ring, sino por todas as tramas paralelas que se ven fora do ring. Deporte de loita é unha palabra fuerte, pero bueno. Bueno, sí, un espectáculo de loita. Exacto. Alrededor da victoria de Trump e da aparición de redes sociais, estas lógicas do pressing catch pues, acabaron saltando a todo. O mellor dito, estas lógicas favoreceron a chegada ao goberno de perfis como o de Trump. As redes permitían explotar a trama detrás dos actos, crear o perfil humano detrás da figura. No mundo do corazón, o pressing catch funcionou moi ben con Sálvame. E ese formato pronto se levou a política, que apareció en Del Rojo Vivo, de toda a programación política da Sexta, que basicamente era un Sálvame entre de izquierdas. E o fútbol chegou con El Chiringuito de Jugones, que arranca en 2009, xusto cando Cristiano Ronaldo chega ao Madrid. O sea, coincide xusto o ano de chegada de Cristiano Ronaldo coa nacemento do Chiringuito, joe. Sí, a historia da arte é así. Sí, hai como pequenas confluencias máxicas que cando as ves para atrás parecen evidentes e no seu momento seguro que ninguén o pensou, sabes? Sí. Cristiano sabía que había expectación pola súa chegada. E cando chega, pois Cristiano era un chaval noviño, 23 anos, en todo momento sabía e era moi consciente que o mundo estaba mirando, e el, pois, aparte de estar no medio dun dos aparatos mediáticos máis grandes do mundo, que é o Real Madrid, tamén estaba no boom das redes sociais, máis no sentido que entendemos hoxe. Sí, aparecían as redes sociais, Por exemplo, dadevos conta que xa cando entrou no Madrid era o deportista con máis seguidores en Instagram. Sí. Claro, máis pronto viu que se ha Ronaldo que ele podía ter voz propia e dedicouse a formar un perfil. A explotar o relato de estoicismo, sacrificio e traballo duro, non exento de chulería, mas unha chulería merecida, por traballada, que basicamente era a esencia do Real Madrid. E nisto adiántase a Llados, por exemplo. Sí. É curioso como Cristiano Ronaldo te vende ao mesmo tempo que traballa na empresa máis grande do mundo e que é un emprendedor, de alguma maneira. Unha especie de diagrama de Ben rarísimo onde, sí, non sei. Recolle a tradición dos artistas pop, no sentido de que o artista é a obra de arte. Cristiano Ronaldo é a obra de arte de Cristiano Ronaldo. De feito, hai un documental sobre Cristiano Ronaldo feita a raíz dunha colaboración publicitaria con Castrol, que é unha marca de gasolina. Por que non? Que se chama Cristiano Ronaldo al límite. E é un documental que se dedica a ver que tan potente, que tan fuerte é Cristiano Ronaldo.
Entonces, durante todo o documental analizan a súa vista a hora de facer regate, rollo, para onde dirixe a mirada, miden a súa velocidade de carreira comparando cun corredor de 100 metros lisos, miden a puma. súa potencia de tiro e incluso a capacidade para tirar penaltis cos ollos vendados. Unha cousa importantísima no fútbol moderno. Claro, é unha fantasía, pero ao final o que viña a crear eso era a idea do apolíneo, do artista traballador. E dentro desta épica, o relato nacional que supón do Estado-nación, coincide que no Barcelona entra Messi, que representa todo o contrario. Messi é, digamos, o xenio innato. E a coincidencia de ambos artistas, en espacio e tempo, en 2 estadios nación enfrontados, co marco da competición do Balón de Ouro, foi seguramente un dos momentos máis importantes na historia da arte occidental. E dentro deste contexto, chegamos á mellor aportación do ronaldismo á cultura global. O ronaldismo. Me mato. Que é o San... Xente que escoita o Tigre con auriculares, intentarei que isto non vos rompa os tímpanos, vale? Gracias. Analicemos o Sun. Analicémolo. Cristiano Ronaldo marca o tremendo gol, o tanto da victoria. O gol é a obra de arte do futbolista. E o artista, futbolista, con conciencia, con vontade de estilo, firma. Corre para a bandeira de córner, Picasso. igual que os pintores van á esquina do cadro. Oh, que bonita esa metáfora. Sí, señor. Mentras corre, prepara o salto. E Cristiano fai un xesto circular coa man, no que está rompendo a cuarta parede. Sae das liñas brancas que delimitan a escena e diríxese directamente á masa. Estás chamando a comunión ca celebración. Cristiano salta e no aire fai un xiro de 180 grados de forma que queda de costas á grada. A grada, o espectador, só verá del o nome e o número. CR7. O logo do artista. Ao aterrizar, fai nunha clásica posición triangular, de pernas abertas, reminiscencia da arte románica máis tradicional. Claro. Aquí nada que comentar, O famoso cuadro de Enrique VIII de Holbein tamén. Claro. E os brazos proxectas de cara ao chan como nunha explosión de enerxía. Como E Son Goku. Efectivamente. E a boca fai o xesto sen emitir o son, porque o son non o emite Cristiano, sino a grada, que se sinte apelada nese xesto. O artista, e por tanto a obra de arte, entra en comunión co seu público, e a comunicación queda completa cando o público, co seu feedback, co seu recoñece a obra do artista. Isto chegou a ser tan icónico que a IA xa está replicando o su de Cristiano Ronaldo. Incluso o seu proxecto de imaxe sale replicado en discursos nos que Cristiano Ronaldo te felicita o cumpleanos, te motiva para estudiar ou te motiva para ir ao xinasio, que espero que o Guillermo do futuro poña algún destes como remate da sección. Agora son ronaldista. Antes non o fun, agora sí, sono. Estou de acordo, o sea, entendo e comparto en certa medida o hate a Cristiano Ronaldo, porque no fondo todo bo artista tamén ten certo grado de necesita ser odiado por parte da poboación para ser verdadeiramente grande. Pero dende unha perspectiva puramente performática, non? Eu valoro moito a Cristiano, porque consigue estar todo o tempo na liña do ridículo sen sobrepasala totalmente. Quer dizer, é unha persoa absolutamente ridícula en case todo o que fai, pero hai tal grado de convencemento e certa consistencia no conxunto das actuacións que o elevan de alguma maneira. E estou de acordo en que moita xente como que percibe, o sea, tivo moitas influencias e moitos epígonos toda esta cultura do
do culturismo e do ximnasio, eu creo que veu un pouco da imaxe mitolóxica de Cristiano Ronaldo, pero ninguén consigue ese puntiño de non é totalmente ridículo o que estou facendo, porque ata nas cousas menores da súa arte, como pode ser a relación co seu fillo e cousas así, que son cousas rarísimas, ten unha especie de figura crística co que seu fillo non ten mai, é como unha especie de réplica de minillo de él, é como unha cousa increíble, o sea, pero en todo momento hai como unha pequena baixa da terra de, bueno, non, a ver, son un deportista profesional e todo isto está dentro do meu traballo e tal, que consigue baixar, aí tamén ten moito mérito Messi, porque consigue que todos os delirios de grandeza de Cristiano estean nun contexto no que intenta achegarse a unha persoa que claramente ten moito máis talento que el, pero non ten ninguna da súa vontade artística, e iso lle dá como outra dimensión a arte de Cristiano que verdadeiramente é moi interesante, estou de acordo. É porque dice ese equilibrio entre ser ridículo, parecer tomarse moi en serio, pero con algún atisbo de conciencia do que fai que termines caendo ben, non sei, pero a persoa máis parecida nese sentido que ten ese equilibrio perfectamente marcado sería Nicolas Cage. Outro grande artista. Efectivamente. Porque logo andar hai esa outras liña, persoas que non o logran. Por exemplo, creo que unha persoa parecida nese senso, pensando en películas de novo, que controlo máis que deportes, vamos, sería, por exemplo, Steven Seagal, pero que non o logra e termina caendo moi mal. Non coñezo a ninguén que caiga ben Steven Seagal, pero Nicolas Cage creo que ten o equilibrio. Un exemplo dos anos 2010. Un exemplo dos anos 2000 sería Shia LaBeouf, sabes, o tipo este que fixo de fillo de Indiana Jones, caeu polo lado ridículo. Mira, lo siento, te pasaste, xa non hai volta atrás. E no deporte, un exemplo sería Mario Balotelli, que era como, vale, a parodia e tal, pero non, lo siento, pasácheste. Hai que recoñecer onde está a liña do barranco e non saltala, e ti saltáchela, lo siento, mala suerte. Pois, pola contra pasa con Sergio Ramos, que sempre intenta chegar aí e nunca acaba de chegar. Xa. É unha cosa de cartón pedra sempre. A nivel artístico, Sergio Ramos sempre parece que queda como a zaga. Rollo, cando ao principio como que quería ser un pouco Guti, cando se deixara aquelas melenas, que Guti no Madrid foi un pouco proto Beckham. E despois cada xa empeza con os tatuajes, os peinados, ese... De feito, alguma vez ten feito a celebración de Cristiano Ronaldo. Pero é curioso porque a fai, pero faina con este xesto antigo de sinalar o número. O propio xesto xa autorreferencial, non necesita sinalar. E outro elemento que me encanta de Cristiano Ronaldo, do su en particular, é o elemento lingüístico fonético, que é xogar nesta liña tamén entre vogais, que non queda moi claro como se pronuncia, porque fomenta que lle pregunten sobre iso, a máis nunha sociedade como a española, que está tan obsesionada con que as vogais son 5 e solo 5, calquera cousa intermedia é como unha especie de intentar joder. Cristiano como toca xusto nese punto para facer máis icónica unha cousa que simplemente é el berrando, sabes? Que xusto hai un momento moi icónico de Cristiano Ronaldo, xusto nunha entrevista que lle fan en el Chiringuito Jugones, lle fai Pedrerol. Logo Pedrerol lle pregunta: es sí, es tú, es ciu? E Cristiano Ronaldo explica: no, es sí, como sí, lo ha hecho, pero como sí, lo ha hecho. A ver, date conta que a fronteira idiomática, non? Que ao final Cristiano Ronaldo, pues, fala español, pero aprendiu... Fala paleo-galego, claro. Claro. Pero aprendiu na conversación. Entón, pues é un español marcado pola lingua de orixe dele. Podo decir unha cousa que nego rotundamente que só haxe 5 vogais en español. Porque hai presentadores na televisión, hai un en concreto que cando conta as noticias dice como... algo interesante ha acontecido, é un U. Bueno, pero non é un U,
É medio punto medio entre un U sí. e un O. E logo hai un... para min é un dialecto. Hai un dialecto do español que non sei exactamente que rexión nin que clase social pertence, pero sí creo que é de xente nova, non en toda España, pero escoito a veces en entrevistas na tele e tal, en que o se convierte en algo así entre un E e un U, algo así. Un que lembro moi ben, creo que era do confinamento de Antena 3 ou da 1, que había unha montaxe de diferentes persoas, diferentes escenas do confinamento, e había un que era unha nena pequena falando coa súa aboa por Zoom. E decía algo así como nos vemos pronto, vale abuela, pero dice nos vemos pronto, vale abuela, como abuela, así. E é un xeito de pronunciar o E que notei moito dende entón en moitas entrevistas. E para min é un dialecto novo. E non sei como se chama. De feito, en rexións onde se fala español e que se aspira o S final, a apertura das vocais adquire valor fonolóxico facer a marca de plural. Por exemplo, en zonas de Granada e por aí, que aspiran o S, dirían un pato da pato. Para facer o plural. Abren as vogais para marcar o plural, sí. E Cristiano pode pronunciar todos estes sonidos perfectamente. De feito, na entrevista, a entrevista é de meme, cando Cristiano Ronaldo quere explicar como se pronuncia o sí. De feito, él hasta se enfada porque dinlle, pero llevo ya 3 años haciendo el sí, ¿no? E dinlle, sí, pero la gente aún non sabe pronunciarlo. Aí vemos tamén a importancia da marca. Claro, e autoconfianza, sabes? Non é que eu estea facendo esta parvada, é que non o entendedes, Cona. Creo que sería interesante algún día tamén falar dos antecedentes estadounidenses deste tipo de arte. Porque lembro, por exemplo, que vi unha entrevista na tele que era ou de finais dos anos 60 ou principios dos 70, cando se falaba da posibilidade dunha pelexa de boxeo entre Muhammad Ali e Wilt Chamberlain. Obviamente Muhammad Ali técnicamente sería moito mellor boxeador, pero bueno, como Wilt Chamberlain era tan grande e tan forte e rápido tamén, ou ser atleta profesional, pois existía a dúbida de se o mellor, como a distancia así, pois se o mellor podería facer algo. E eu penso que realmente nunca tiveron intención de facer esa pelexa, que efectivamente nunca se fixo. Pero están aí na tele os dous como galos dicindo como iban facer e tal. E para ser unha entrevista, un vídeo tan, a día de hoxe, tan antigo, é unha como invitación aos fans dun ou outro a discutir sobre quen gañaría, que parece moi actual. Que guai. Sí. Ese tipo de mecánicas de enardecer os fans simplemente cunha idea, cunha cousa ideal, que non é necesariamente levada á práctica. Sí, totalmente. Hola, ¿cómo estás? Soy Cristiano Ronaldo. Me dijeron que estás de cumpleaños, que hiciste fiestita, no invitaste al bicho, ¿ah? Dejarte las felicitaciones, que cumplas muchos años más. Te mando un fuerte abrazo con mucho cariño. Mis mejores deseos para ti. Deseo de todo corazón que este día sea un cumpleaños inolvidable para ti. Festéjalo mucho y lo festejas como si fueras al bicho, ¿ah? Pois moi ben, despois desta pequeno repaso á historia do fútbol para da historia da arte, despois deste pequeno repaso da historia da arte que conecta a figura de Dalí e a de Cristiano Ronaldo, pasamos xa a na que seguramente non sexa a última sección que dediquemos ao fútbol, Unha vez aberta esta caixa dos tronos, quen sabe o que se pode colar. Pero bueno, pasamos xa á última sección do episodio de hoxe. O que había máis tempo que non compraba unha entrada con boas razóns justificadas era o Philip, así que tocalle a él falar de último hoxe. Philip, de que nos vas a falar hoxe? Eu hoxe invito vos a xogar a un xogo para conmemorar o Día Europeo das Linguas.
Día Europeo das Linguas celébrase o día 26 de setembro. Estamos grabando en febreiro, pero considero que estilisticamente é probable que alguén se pone a escoitar este podcast o 26 de setembro. Así que para ti, ouvinte hipotético, vai este xogo. Será ladrón. Aproveito para felicitarvos o Día Mundial do Inodoro. Que non sei cando é, pero... Estadísticamente, alguén está escoitando isto o Día Mundial do Inodoro. Vale, o xogo é o seguinte. É un plaxio dun programa de televisión que creo que che gusta a ti, Guillermo, Would I Lie to You? Madeira que deito contra ti. Would I Lie to You? Sí. En que vou contar unha serie de mini historias e tedes que decirme se pensades que son historias verdadeiras ou se son mentira. Todas as historias, xa que hoxe é o Día Europeo das Linguas, están relacionados con linguas, coas orixes ou as etimoloxías de diferentes palabras ou toponimias. Necesito poder apuntar, de feito, se acertas, ganas un punto. Pero para as historias falsas tamén cada unha vai ter un elemento de verdade, e se acertades cal é ese elemento de verdade, pois tamén gañades outro punto. E vai haber premio. Actualmente non hai, e non sei cal sería. Pero vou pensar nun premio e vou xodar o gañador. E máis adiante noutro programa, pois podes dicir que efectivamente che din o premio, para que ninguén me tome por mentireiro a pesar das mentiras que estou a punto de contar. Fascínome isto, Imaginaste alguén indo o Atrápame se podes e Paco Lodeiro, bueno, vai haber un premio, pero, bueno, xa o decidimos logo. Vamos a xogar primeiro e quen gañe, pois xa logo decidimos cal é o premio. Vale, a ver, entonces, se entendí ben as regras... Sí, perdón. Obviamente queda terminantemente prohibido buscar as cousas que estou contando en internet mentre estou contando, senón... Somos legais. Por favor. Pero van ser como unha serie de historias, temos que decidir se é verdadeira ou falsa, e nas falsas ademais hai un elemento verdadeiro e temos que intentar atopalo, vale? Sí. Entendo que é así, efectivamente. Pois a primeira historia é justamente unha historia que acontece no meu país, nos Estados Unidos de Inglaterra. Unha persoa que se fixo máis ou menos famosa nos últimos anos foi John Bercow, que foi o presidente, o speaker da Cámara dos Comuns. Posiblemente vos acordades deses vídeos en que presidindo os debates moi broncos sobre diferentes cuestións relacionados co Brexit, pois el berraba para que a xente calase. Segundo momento de petición de perdón para a xente dos auriculares. Gracias. Mencionei o seu título, o Speaker da Cámara dos Comuns. E esa é unha palabra que, en principio, parece ter unha explicación moi sinxela. Viría de speak, de falar, porque como presidente da Cámara, pois fala para a Cámara. E eu aprendín nos últimos meses, hai uns meses, aprendín que esta palabra ten unha orixe moi extraña e moito máis interesante. Hai rexistros da existencia dun presidente con máis ou menos estas funcións que remontan ao século XII. E durante moitos séculos o título era First Gentleman of the Council, primeiro cabaleiro do Consello. E foi así até finais do século XV, principios do século XVI, durante o reinado de Enrique VII. Un dos ministros máis importantes de Enrique VII foi un home que se chamaba Edmund Dudley. Edmund Dudley, sí. Edmund Dudley, nin vou intentar traducir o seu apelido, o galego, non sabería facelo. Edmund Dudley amasou unha fortuna moi importante como recaudador de impostos para o rei. Esa, digamos, era a súa gran función no ámbito político, no ámbito económico, pero tamén cumpriu unha función cultural importante, pois foi un pioneiro do Renacemento en Inglaterra.
O Renacemento chegou a Inglaterra un século prácticamente despois da súa orixe en Italia. E coa fortuna que amasou, Edmund Dudley invertiu moito na localización e compra de manuscritos, de libros e outros artefactos do mundo clásico, sobre todo do mundo romano. E tal era a súa obsesión polo mundo romano que os seus amigos empezaron a alcumalo utilizando a coñecida expresión, o coñecido mote romano Senatus Populus que Romanus. Senado e o pobo romano. SPQR. E empezaron a chamalo Señor SPQR. Señor SPQR, abreviado Mr. Speaker. E podía ter quedado así. Sería un alcume, sen máis, para ese pioneiro do Renacemento. Pero que pasa? En 1504, o rei nomeouno First Gentleman do Consello. E como naquel momento todos os nobres que formaban parte destes órganos de Estado eran unha piña, pois decidiron deixar a un lado as formalidades e seguían, os membros do Consello seguían chamando Mr. Speaker nese contexto. Incluso o rei o facía. Tú non pareces moi convencido. A ver, estou chegando ao final. E incluso podía ter quedado así se non polo feito de que despois da morte de Enrique VII, 1509, Enrique VIII, en 1510, cambiou oficialmente o título a Mr. Speaker, pero escrito xa Speaker como falador. E eso que a esas alturas Dudley xa nin siquiera foi o Speaker do Consello, do Privy Council, que máis tarde sería o título, se trasladaría á Cámara dos Comuns. Así que, verdadeiro ou falso, que hoxe en día John Bercow, xa non o é, pero cando foi Speaker, cando gritaba "Order!", ostentaba o título de Speaker gracias á obsesión clasicista dun home que morreu hai máis de 500 anos? Será señor SPQR. Podo facer unha pregunta? Sí. Ese título de Speaker úsase fora do contexto do Parlamento? Pero, por exemplo, que sei, nunha reunión calquera pode haber unha figura dun Speaker? Eu non podo descartar 100% que existan outras institucións cun Speaker que eu saiba, hoxe en día só sería a Cámara dos Comuns. E para a mesma función noutras institucións sería a Chairman, por exemplo, ou Presidents. Creo que só se usa nos comuns. Porque pensarías nunha traducción máis ou menos literal cara ás linguas latinas coa idea do portavoz, non? Pero claro, é que o speaker da Cámara non é un portavoz, en realidad é como unha especie de presidente que modera os debates, non ten nada especificamente relacionado coa voz, non representa a opinión doutra entidade. E é verdadeiramente como rara a etimoloxía. Agora, Mr. SPQR me parece un pouco meme demais, SPQR7. É que para este tipo de xogos hai este elemento de, joder, é Philip capaz de inventarse isto? Pero claro, no caso concreto de Philip, sí, perfectamente. Calquera destas movidas é Philip capaz de inventarse esta puta mierda. Entonces, te deixa nunha posición moi complicada para adivinar. Eu me decanto por falso. Vale, e agora, cal é o verdadeiro? Porque este é o follón. Pero ti que opinas, Rubén? Ti que opinas? Eu estou tentado a dicir que é verdadeiro. Porque non se me ocurre de ser falso que cousa podía ser verdadeira. Pero, pareceme... E vos tamén o tema de que só se use nesa cámara parece como un pouco ou que sea un arcaísmo, que quedou aí fosilizado, ou que ten unha tradición paralela. Sí, neso estou de acordo, que verdadeiramente chama a atención a etimoloxía. Hai algo raro aí. Claro, pero por outra, o de Mr. Speaker parece un pouco forzado. Entón eu creo que a falsa é que o dato verdadeiro... Non sei se vai influir un pouco na resposta, pero pode parecer rebuscado, pero lembremos que de cando falei sobre Gondomar, que Diego de Gondomar King James chamábanse os dous Diegos.
cunha conexión moi rebuscada de Extremadamente James, rebuscado. Xacobeo, Santiago, Tiago, Diego. Entón, os ingleses tampouco somos alleos ao rebuscamento. Xa, eu creo que a falsa e o dato verdadeiro é que existía esa alcuma para este señor en concreto. Sí? Pero que o Pois nome do vou cargo dizer, non vende. os dous gañades un punto, porque é falso. É falso. Sí, non é verdade. Pero, cal é o que hai de Eu verdade? digo eso, que é verdade que o mote existiu. E eu digo que de verdade este tipo foi o speaker da cámara. Que verdadeiramente foi speaker e que verdadeiramente foi o primeiro que se chamou speaker, pero non por esa movida, simplemente porque sí. Pois vou dar un punto a Guillermo, porque sí que foi o speaker de 1504 e 1509. Non foi o primeiro con ese título, que eu saiba. De feito, levaban chamándoos así bastante tempo. Tampouco foi pioneiro do Renacemento en Inglaterra. O que sí que é verdade é que xa non foi speaker en 1510, porque Enrique VIII non mudou o título, senón que en 1510 executou a Dudley por traición. Mr. SPQR se foi al garete. Bueno, vou arrasando, Rubén? Chao. Claro, vamos 2-1. Va, podía ser 2-0, que ti primeiro querías dicir que era verdadeiro. Estaba tentado a... Bueno, eu vou apuntando. Entendo que Philip levará a conta, pero eu tamén a levo, por se acaso. 2-1 actualmente, 2-1. Pronto chegaremos ao 3-2, que foi cando Cheltenham contra Evesham. Considérame o Michael Jackson deste concurso. Exactamente. Bueno, non marcou Michael Jackson naquele partido, se non me acordo mal. Bueno, o seguinte tamén tamén está relacionado co latín, e aquí hai tamén bastante rebuscamento, pero é un proceso mental meu que vou explicar. Ter un nivel deficiente de latín é un problema moi grave que afecta a moita xente. Un detalle que me gusta, esta parte sí que é verdade, sí ou sí, non fai falta explicar, non fai falta cuestionalo, pero parece ser que parece ser que na Idade Media, cando o Camiño de Santiago se popularizou, moitos dos peregrinos logo despois de Santiago chegaban a Finisterre. Pois parece ser que en Alemania había moita xente que non sabendo latín pensaba que Finisterre viña de Finstestern, que sería estrela lúgubre. E hai un texto de Martin Luther en que critica os seus compatriotas paletos que non sabían a orixe de Finisterre. Pois a min pasoume e tamén vin en acción un exemplo parecido tamén nestas últimas semanas. A ver se o dou explicado ben. Como creo que sabedes, eu levo uns cantos anos aprendendo polaco. Hai un par de semanas aprendín unha nova palabra en polaco, niesamowite, que significa destacable, sorprendente, insólito. A ver se me explico ben. A palabra insólito é unha palabra que cando aprendín en español, sen pensalo moito, a min gústame pensar cales poden ser as orixes das palabras, e sen pensalo moito, fixen a conexión con, supone que sería solitatus. Pareceme extraño, porque dixen insólito como algo que non está só, como parece raro, pero bueno, será a orixe. E daba por feito de que a orixe da palabra insólito era tiña algo que ver coa soidade. Así que cando aprendín niesamowite, pois resultoume insólito, porque non, e samo sería como só. Así que ten, a primeira vista, un parecido as etimoloxías entendidas por min, parecíanse bastante. Logo, dixen, pero bueno, espera un segundo. O polaco ten bastantes palabras importadas do latín.
e dicen, é posible que Nesamovite sexa un calco do latín, de insólito. O primeiro que fixen foi buscar insólito nun diccionario latino e só foi nese momento, cando vin como un diccionario latín-español, cando vin a definición como no acostumbrado, fixen a conexión mental co verbo castelán soler e dixen, vale, non ven de soedade. Logo busquei Nesamovite e levei unha sorpresa moi chula. Creo que é unha cousa que che iba a contar a ti, Rubén, ou outro día, pero dixen, non, isto queda para o tigre. Vale, resulta que a palabra Nesamovite, hai un parágrafo nun diccionario polaco, etimológico polaco online que explica isto. A palabra Nesamovite foi acuñada no século XVIII por uns xesuitas en Varsovia. Uns xesuitas que levaban a maioría dos colexios maiores, o sistema educativo, en Varsovia. E foi unha palabra que acuñaron, ou que acuñou un en concreto, como calco de a palabra que insolitum en latín, a base duns coñecementos deficientes do latín, moi parecidos aos meus coñecementos deficientes e a etimoloxía falsa a que eu levei. E como estes xesuitas controlaban prácticamente todas as institucións educativas en Varsovia, rapidamente se difundiu esta palabra. E o caso da palabra Nesamovite foi utilizada por reformistas para criticar os supostos fallos do sistema educativo xesuita. De feito, foi utilizado nun discurso por Hugo Kollontai para, entre outros motivos, obviamente, non só por iso, pero foi mencionado nun discurso que el promovía a creación da Comisión de Educación Nacional en 1773, ano, por certo, en que o Papa disolveu, non por última vez, a orde xesuítica. Pero menuda queimada, o pobre señor. Bueno, pues tivo un pequeno desliz cunha palabra. No, los jesuitas son todos gilipollas. No sei. Non foi o único argumento, pero... Dios, joder. Sí que a filoloxía extrema, chaval. Así que verdade ou mentira que un xesuita que non sabía suficiente latín cometeu exactamente o mesmo erro. A min, cando acuñou a palabra Nesamovite como calco dunha falsa palabra latina. A ver, é que o fenómeno isto chamase como etimoloxías populares, que en xeral acontece bastante, e incluso dentro de dinámicas intralingua, e pasa moitísimo con dinámicas extralingua. Hai un montón de exemplos en galego, o exemplo moi típico que agora recordo de primaveira, porque como todas as palabras que acaban en era, pois teñen que acabar en eira, non? Non, a primavera é primavera. Entón, non me parece unha cousa descabellada. Así que vou dicir verdadeiro. Eu vou verdadeiro tamén, Pois é falso. Tamén é outra mentira. É o verdadeiro que estudias polaco, non? É que é o verdadeiro aquí. Sí. O sea, hai algo de verdade na historia, pero só algo. Que estudia polaco. A ver, aquí realmente hai varias cousas. Hai varios puntos en que podería desgañar un punto. O sea, o que é mentira é que o señor ese cometese ese error. Sí, que de feito eu lamentablemente non podo averiguar a etimoloxía orixinal de Nesamovite porque, segundo o dicionario polaco, é un préstamo do ucraniano. Do ucraniano? Evidentemente, logo o ucraniano o ter alfabeto cirílico, de momento, sei que Zelensky ten a idea de o mellor cambiar o alfabeto latino, pero de momento é alfabeto cirílico, así que eu nin siquiera sabería, por así decirlo, nin siquiera sabería que copiar e pegar para meter no traductor de Google para averiguar de onde podía ver a palabra ucraniana Nesamovite. A ver se cambian o alfabeto para que eu poida facer.
a nosa única take sobre toda a guerra de Ucrania. Madre mía. Vale. Pois vou dicir que é verdade desta historia. Bueno, a ver, que a etimoloxía é de Soler, eu creo que eso é verdade. Que insólito ben de Soler é verdade. Todo o proceso mental de pensar que todo eso é verdade. Vin a palabra nese movite e dixen, estará relacionado con insólito e logo fun ao dicionario latino. Todo eso é verdade. Así que gañas un punto aí. Pero Rubén, se podes dicer outra cousa verdadeira. Estudias polaco? Bueno, vale, douche un punto. Así, bueno. Menudo saldo de puntos. Bueno. Outros serían algúns datos históricos que se desolveu aos xesuitas, a orde dos xesuitas no ano 73, e que nese mesmo ano que se creou unha comisión de educación nacional en Polonia. Pero bueno, pois xa non me queda moito tempo e só contei 2 historias, así que a ver se... vou contar as outras, pero rápido. Vale, veña. Vale, ronda relámpago para que Rubén poida gañar desesperadamente. Vale, a primeira é doutra lingua latina, neste caso o francés. A palabra francesa para dicer raposo é renard. E a razón pola que os franceses utilizan esta palabra para dicer raposo é por un ciclo literario medieval. O romance de Renard é unha serie de poemas que contan as historias de Renard, que era un raposo, que no francés antigo sería goupil, que cometía todo tipo de trastadas, roubaba, ou tamén intentaba escapar de diferentes situacións de perigo. Vamos, unha especie de romance, un protagonista pícaro, que ademais funcionaba como sátira da sociedade da época no século XIII, máis ou menos. E tal foi a popularidade do romance de Renard, este ciclo literario de diferentes autores, que a palabra Renard, para falar dun raposo, terminou sustituindo completamente a palabra goupil. E hoxe en día os franceses din Renard sin saber que están nomeando un personaxe literario. Verdade ou mentira? Vale, aquí eu sei que en galego existe raposo e existe golpe, que é moi parecido ao outro que dixeches, gulpis ou algo así. Gupil. Que entendo que golpe é unha aliteración de vulpes do latín. E é verdade. Guillermo di verdade? Eu diría que é falso pola época. Pola época? Por qué? O sea, non me pega que sea medieval, eu diría que é posterior. Vale. Pois é verdadeiro. Un punto para Guillermo. E estou incluso lendo un pouco do romance de Renard nun blog que che pon o texto en francés antigo e francés contemporáneo, é bastante divertido. Hai Renard nace cando Adán e Eva son botados de Edén. Dios dalles un pau para golpear a auga do mar, e diferentes animais van saindo do mar. E é moi divertido porque a palabra que usan é verge, que ao parecer en francés é exactamente igual que verga en español, que pode ser un membro masculino ou pode ser un pau de madeira. E ten unha frase algo así como Adán colleu a verga e empezou a golpear o mar forte diante de Eva e logo saiu Renard do mar. Bueno, chico, en Francia pasan ese tipo de cousas, que queres que che diga? Para terminar, imos ao meu país favorito, que non é Uzbekistán, é Paraguai. Non sei por que fixen eso. Pero bueno, en Paraguai... Que relación entre Xania Twain e Paraguai? Non o sei. E vou falar de cousas de Guaraní. Imos falar de cousas de Guaraní. Decir let's go girls en Guaraní sería Yaha cuñata iguera. Así que Yaha cuñata iguera. Yaha cuñata iguera. E esta vez son 3 e son moi rapidísimos, e como son 3, pero dunha historia, cada un vale
0,33333 Joder, la puntos. madre que lo parió. Vale, primeiro, en guaraní teñen exactamente a mesma palabra para unha araña como avestruz. A palabra é ñandú, e parece ser que cando o ñandú, a ave, abre as ás, parece unha araña grande no medio dunha telaraña. Así que o paraguaio para dizer araña ou avestruz, mesma palabra, ñandú. Verdade ou falso? Falso. Eu vou dicir verdade, porque o ñandú dá tanto medo que podería ser como o medo que me produce unha araña. O sea, hai unha conexión non solamente física, senón tamén emocional. Guillermo ten razón outra vez. Sí, ñandú, araña e avestruz. Se tes que distinguir, podes dicer ñandú guasú para ave, que sería ñandú grande, pero bueno, creo que non hai moitos casos en que tes que distinguir. Confundirte. Perdón, estás falando de avestruz ou araña? Vale, segundo, en guaraní, para falar das linguas guaraní e español, din, por un lado, abaña é para o guaraní e caraíña é para o español. E abaña é significaría lingua do povo, fala do povo, e caraíña é para o español sería o fala dos señores. E ademais, nun significado máis tradicional, hai 100, 150 anos, incluso sería abaña é fala dos indios, porque os abás serían os indios guaranís, e caraíña é sería a fala dos brancos. Así que, verdade ou falso, que temos esa distinción? Eu digo falso. Parece unha cousa saída do temario de galego de terceiro da ESO e esas cousas non me acaban a min de cadrar moito coa sociología sociolingüística verdadeira, real do mundo. Eu estaría falso tamén. Pois isto é verdadeiro. É verdadeiro. Non, golpeados de novo polo manual de galego de terceiro da ESO, era todo certo. Din neste caso que seren os xesuítas outra vez, os misioneiros xesuítas que para predicar, pois nalgúns casos modificaron os significados de palabras en guaraní, noutros casos acuñaron palabras novas, pero en todo caso, como nas misións xesuíticas en Paraguai, Argentina e Brasil, só se falaba guaraní e eran todos os habitantes, menos os propios xesuítas, eran indios guaranís, pois sería a súa fala, a fala dos indios, e logo a fala dos señores brancos ou escravistas que viñan de Sao Paulo ou os encomendeiros da colonia baseada en Asunción, os que falarían español. E máis tarde, pois, hoxe en día, ten este... É dicer, creo que hoxe en día, se alguén di abaña e caraíña e non está pensando a fala do povo oprimido... Queda como petrificado, sí. Pero digamos que é o significado que ten. Vale, e por último, o explorador e viaxeiro e militar e ademais moi racista, pero moi bo autor, Richard Burton, viaxou a Paraguai en 69. E escribeu un libro sobre a súa experiencia. O principio do libro queixase, na primeira página, de feito, queixase da ignorancia dos seus compatriotas ingleses sobre o Paraguai. Primeiro de todo, dice que en Londres que se pronuncia mal o nome do país. Os ingleses decían Paraguay. E el dice que para pronunciar ben o nome do país tes que dicer Paraguay. Durísimo, eh? Que digo aquí, eh? Que digo aquí? O sea, é verdadeiramente capaz alguén de dicir tal barbaridade? Uf. Vou dicir verdadeiro. Eu vou dicir falso. Pois aquí Rubén leva o terzo do punto, aínda que he de decir que case é verdadeiro. Realmente o que dice é que os londinenses dicían Paraguay e o que había que dicer era Paraguai. Ninguén decía Paraguay. Paraguai, non? Pero sí que me creo recordar que hai un capítulo de Chicas Gilmore en que un personaxe está falando e menciona Paraguai e dice o Paraguai. Pois nada, este dato que vos levades. E logo habería unha última historia, pero supone que non a contarei, en parte por falta de tempo e en parte porque é completamente imposible que alguén pense que é verdadeira. Porque, a ver, rapidísimamente,
aquí temos 0,333 recurrente como puntos e a levarme a última historia, que sería unha toponimia infinita, sería un extraño alcalde en Costa Rica que decide cambiar o nome da súa cidade para honrar a un prócer da independencia costarricense que era dali. A cidade chamase Hurtado e o prócer era Martín de Hurtado. Hurtado de Martín de Hurtado de Martín de Hurtado. Claro, porque se dices imos cambiar Hurtado a Martín de Hurtado, pois de repente, pero claro, o nome de Martín de Hurtado e era de Hurtado, así que sería Martín de Hurtado. Martín de etcétera. E a verdade é que me gusta a idea, pero creo que non iba a descaer. non é posible. Así que Rubén ten 2,333333 puntos e Guillermo ten 4,333333 Martín de Hurtado puntos. Así que cando haxe un premio será para ti. Bueno, espero que sexa 1 millón de euros. Cando haxa. Eu tamén, oxalá puidera darche 1 millón de euros. Xa, que non terías ti como para darme bien 1 millón de euros como por gañar isto, bueno. Unha cousa dadivosa de Philip. Pois moi ben. Está soando xa o Tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo, eu creo que de moi bo humor, polo menos eu de moi bo humor, despois de encetar novos proxectos coa humanidade media leva, facer un concursiño con Philip e non sei, un repaso ao zoo que era necesario, alguén tiña que facer. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe. E a vos, se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou en xeral seguir o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e vai.